Ben, bon día a todas e a todos. Hoxe, como sabedes, cúmprense 100 venres negros, 100 semanas desde que comezou a maior mobilización da historia da CRTVG, coa que as traballadoras e os traballadores están a denunciar a manipulación informativa, o control político e o uso partidista que o Partido Popular fai dos medios públicos deste país. E desde o BNG queremos aproveitar esta data e esta comparecencia para facer unha reflexión sobre o que está a acontecer nestas semanas, pero tamén sobre o que leva acontecendo nos últimos anos na Corporación da Radio e da Televisión Pública de Galiza. A CRTVG é un servizo público e, sobre todo, é un dereito. Pertence e débese a todas as galegas e galegos que son quen a financia e sostén con máis de 100 millóns de euros ao ano. Pero o Partido Popular converteu os medios públicos deste país na súa terminal de propaganda, a base de control político, de manipulación, como veñen denunciando semana a semana, desde hai 100, as traballadoras e traballadores de Defende a Galega. Control político da man do seu director xeral, Alfonso Sánchez Izquierdo, posto a dedo en 2009 por Feijóo e perpetuado no cargo pola porta de atrás en contra do disposto mesmo na Lei de Medios Públicos de Galiza. Control político da man dunha dirección que nega ás traballadoras e aos traballadores da CRTVG os seus dereitos, impedindo de maneira obscena desde hai anos a aprobación do Estatuto Profesional e o Consello de Informativos previstos tamén na lei. Control político que exerceron nas últimas 100 semanas con man de ferro contra as profesionais que se amosaron críticas, abrindo expedientes disciplinarios e mesmo sancionando traballadoras e traballadores. Todo co obxectivo de converter os medios públicos de Galiza no gabinete de propaganda do Partido Popular para a maior gloria do presidente da Xunta. A radio e a televisión de Galiza non son Radio Feijóo nin son Telefeijóo. Son un servizo e un dereito de todas as galegas e os galegos. É indecente que nun contexto excepcional como que estamos a vivir, os medios de comunicación públicos deste país silencien sesións parlamentarias e as forzas da oposición, pero dediquen 800 minutos a retransmitir en directo as roldas de prensa presidenciais. Propaganda televisada para culto dun líder que se nega a comparecer na Cámara onde reside a soberanía popular de Galiza. Desde o BNG queremos trasladar o noso recoñecemento e apoio ás traballadoras e traballadores dos medios públicos deste país que levan 100 semanas defendendo o dereito de todas as galegas e galegos a contar cunha radio e televisión públicas que cumpran a función para que foron creadas. O dereito a unha información próxima, plural, veraz e obxectiva é un dereito fundamental que debe ser garantido en calquera circunstancia, pero máis aínda en momentos de excepcionalidade como os que estamos a vivir. Somos conscientes de que a crise provocada pola COVID-19 mudará moitas cousas en Galiza e que dunha ou doutra maneira nada será igual cando pase, e pasará. Haberá que reflexionar moito sobre os servizos públicos, desde a sanidade aos servizos sociais, e impulsar cambios profundos que sitúen no centro a vida, os coidados e as persoas, os dereitos colectivos fronte ao negocio duns poucos e o ben común por riba de calquera interese particular. Pero a saúde dunha sociedade tamén se mide en termos democráticos e a nosa, neste momento, é de baixa calidade. Co Parlamento amordazado e uns medios públicos convertidos en terminal de propaganda do Partido Popular. Desde o Bloque Nacionalista Galego continuamos a defender, máis aínda nesta data, na que se cumpren os 100 venres negros, continuamos a defender a necesidade de impulsar cambios dirixidos a despolitizar a Corporación da Radio e Televisión Pública de Galiza, a comezar pola Dirección Xeral,
a garantir os dereitos profesionais e laborais do seu cadro de persoal e, en definitiva, e con isto remato, a por a Corporación da Radio e Televisión Públicas de Galiza ao servizo da sociedade galega. Pola miña banda, máis nada, e se tedes algunha pregunta, adiante.